A xente da Barreira, de Ricardo Carballo Calero. Capítulo 1. A casa. O máis novo dos frade de Eirís atopouse con que aqueles montes escalvados eran todo o que pudera arrabuñar da herdanza dos seus pais. Feitas as partillas, os bens da casa, aconteceulles o que a cabuxa, que esnaquizada en moitos anacos non abonda para nada. E daquela cabuxa, o morgado non deixara senón a pele e os osos. O oso de Ramón era mau de rillar, e el cobizaba boas dentadas, que viña de casa grande e mal se afacía ás estreitezas. Anos tiña poucos, folgos moitos. A fidalguía era mester esquecela namentres as onzas non lle enchesen o peto e aquelas gándaras fosen o só patrimonio que desfrutar. Que faría con aqueles montes de poucas árbores e de fartas tarrelas? O primeiro, unha casa, unha choupana onde meter o seu corpo, o único cumprido de que dispuña de seu, e fixo o casoupo, pequeno e mouro. Como o canteiro era cativo, a choupana semellaba mal. A porta acordábase cos cartos do dono, máis que co seu corpo grandal, e Ramón tiña que baixar a cabeza ao entrar para non ferirse na padieira. Dentro, pouco espazo e pouco acomodo, mais dabondo pro que el coidaba a cougáralo. O casoupo era só unha pousada onde agardar a fortuna. Mais agardala? Non a agardaría. Procuraría asenlecer e atoparía onde quere como quer. Logo xa virían boa casa, bo enxoval, boa muller. O Ramón era home de realidades e non matinou en descubrir minas na entraña das súas terras, nen en atopar o ouro no camiño da emigración. Tampouco coidou que o seu diñeiro o espreitaba nas mochilas dos granadeiros franceses contra os que loitaba o segundo dos seus irmáns, e que, poucos anos antes da morte do pai, vira pasar dende Eirís en perseguizón dos loiros e abraiados ingleses de Mur. Ollou os seus montes, viu que neles só podían viver as cabras, e mercou cabras, e vendeunas. E das cabras pasou ás vacas, e das vacas os cabalos. Baixou dos montes e mercou os prados, e mercando e vendendo gado, foron chegando as onzas á bolsa. Vestiuse logo ben, e o se ver de bon semellar, aínda mozo e con cartos, non lle doeron os anos traballados e coidou chegado o momento de procurar muller. Estaba canso da que se atopa na corredoira, da rapaza da pousada, da dona do que fai o trato e fica a parolar co tratante namentres o home vai da cabalo a buscar os cartos que están lonxe. E o Ramón, o coidar na procura da muller, sentiu que nel despertaba o fidalgo que unha dúcia de anos dormira para non estorbar o achego da fortuna. O fidalgo despertou, e o fidalgo escolleu. Nas súas andanzas de tratante chegara até o pazo de Gomesende. Nobreza, fartura e formosura había nel. A guerra estaba lonxe, e non fixaba o seu calco no decorrer das horas. O pazo era dos soados en Galiza, e os seus donos levaban grande vida. A coroa de marqués, traballada na pedra bolorenta, presidía o trafego dun brillante existir. Festas e xantares, bailadas e cazatas,
ateigaban o ano de beleza e as súas portas abríanse de cote para receber o señorío máis requintado do arredor. Ás veces, un loito detiña a roda festival. Mais o enterro e o cabodano eran tamén causa de que a nobreza e a riqueza cintilasen cunha nova luz. O Ramón fora ao pazo como tratante e non como fidalgo, naqueles tempos de arelante loita pola fortuna. Non quixera que as onzas deixasen de medrar na arca para obter un posto naquel viver señor. Alí vira aquela mociña branca e loira, noviña aínda de andar ceiba polas cociñas e as curradas, e coa faldra tan rabela que non tiña medo de lixala de fora dos salóns. E agora o Ramón, xa rico, pasados os 30 da súa idade, fitou cos seus mouros ollos as estrelas azuis da filla do marqués, que aínda andaba nos 15. O fidalgo da caste de Irís, a coidar na muller que tiña de lle gobernar a casa, escolleu a meniña que choutaba no pazo de Gomesende, e escolleuna sen dubidar que sería súa. Mais afastada tivera a riqueza e soubera rendela coa súa forte man. Polos regos acostumados non atinxiría aquela xoia. Noviña, feituca, moreas de pergamiños e cobizado dote. Non semellaría ao vello marqués cousa axeitada para un fidalgo esquecido que aínda andaba nos tratos que o tiraran da miseria. Tíñase de procurar un camiño arriscado, e este camiño era o corazón da rapariga. O Ramón contaba consigo mesmo. A súa cabeza e a súa persoa e a súa labia. Cabeza clara, persoa comprida, labia doce. E a cabeza dispuxo tamén da labia e da persoa que a rapaciña toleou por el e foille doado o de Irís tirala no seu cabalo a furto do pai das terras do marquesado e galopar con el a cara aos montes, onde o sabido golpe tiña o seu mouro tobo. O marqués bruou e ameazou, mais o feito estaba feito, desfacelo sería empeoralo. E tras de Tereixa a braira das torres, saíron xuntas do pazo a mula que levaba o seu dote en ouro e unha nena de humildosos ollos grises, criadiña da noiva na casa do seu pai e que ía ser doncela da súa ama nos montes da Barreira. Cando a Ludivina viu a casa do fidalgo de Irís, agromoulle en saloucos a dor de viver naquel burato. A choupana moura e pequena foi para a parella o primeiro fogar. A muller non vía por outros ollos que os do seu home. Mais, nen ollada con estes ollos, a casa era máis que un covil de feras. Ludivina, cos seus ternos alaios, encarregábase de lle lembrar as grandes salas e as formosas olainas do pazo do marqués. A Tareixa, engaiolada no seu namoro inxel, tiña dabondo co seu home e non sentía saudade das festas e das requintadas xentes que rodearan a súa nenez. Mais as tristes paredes do casoupo caíanselle encima. A súa saúde foi ferida por unha melancolía que ateigaba malia todo. O de Irís decatouse ben axiña e decidiuse máis axiña aínda. Nen para el era casa aquela, xa era tempo de tirar zugo das ondas relucentes que as cabuxas e os años, as xuvencas e as poldras meteran no seu peto. Logo,
O formoso dote da muller daría para moitas cousas. E como o coidou, fíxoo. Non quería que os seus fillos nacesen naquela miseria. Non podía facer que os montes escalvados da Barreira florecesen como os xardíns de Gomesende. Mais podía erguer unha casa que lembrase a casa de solteira da súa muller. Aínda non rematara a súa carreira, deixaría de tratar en bestas e mercaría terras, traballarías, poboaría os montes de piñeiros. De cote práctico non soñou nun pazo de marqués, mais levantou uns folgados e formosos muros que, sen chegaren ao pazo de Gomesende, se recoñecían da súa caste. Un Gomesende segundón, menos fachendoso, máis chan, por iso nobre, foi medrando na Barreira. Tereixa e Ludivina foron felices naquel novo fogar, que tiña o recendo do niño que as vira desfollar os primeiros abrentes das súas vidas de mozas. A casa sempre foi a raíña da Barreira. Co tempo foron serguendo por aquelas terras outras boas, feitas por labregos enriquecidos co diñeiro das Américas, co diñeiro das estradas novas. Mais eran casas axeitadas ás necesidades do arrendo ou do comercio. A casa de Ramón Frade tiña o espírito que ás outras lles faltaba. Era a casa que un fidalgo loitador erguera para que unha muller nova, nobre, formosa e lanzal, vivese leda e sen saudade na entraña da esgrevieza Montesía.